Somos unha terra de grandes historias e de grandes contadores de historias. Imaxinas que non existisen as meigas e a Santa Compaña? Podemos festexar goles galegos en todos os estadios. De verdade pensas que é imposible levar a nosa literatura a cada persoa que desexe gozar dunha boa historia? Do mesmo xeito que os grandes camiños están feitos de camiños máis pequenos, as grandes historias están compostas de historias máis pequenas. Para que estas existan, só precisamos que haxa alguén disposto a contar e alguén disposto a escoitar. Só 8 de cada 100 libros que se venden nas librarías están escritos en galego. Esta, xusto esta, é a única historia que queremos deixar de contar. Canto máis subamos ese número, máis e mellores historias poderemos escribir e ler na lingua que compartimos. Temos moito por ler, porque temos moito por contar. Agora tes ante ti a posibilidade de axudar a que outras persoas soñen con novos mundos mentres descobren a inmensidade das nosas letras. Ti tes a posibilidade de contar, de escoitar e de consumir literatura en galego. Ese é o teu poder transformador. Moito por ler. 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 Moito por ler.